el maquillaje no apague tu risa, que el equipaje no lastre tus alas, que el calendario no venga con prisas, que el diccionario detenga las palabras. A curtametraxe Dairas dos alumnos do Instituto Manuel García Barros resultou gañadora do terceiro premio no Festival Internacional de Cine de Ourense na sección OUF Escola. Manuel Otero Espiño, segundo tenente de alcalde estradense, comunicou hoxe a información de que a Xunta de Galicia non concederá ao Concello da Estrada o programa integrado para o emprego que este solicitara no pasado mes de maio. José Antonio Dono, alcalde da Estrada, e Montserrat Maceiras, concelleira de Promoción Económica, mantiveron no mediodía de hoxe un encontro con representantes da Asociación do Sector Local do Moble e a Madeira. A finalidade deste encontro era ter un primeiro contacto no cal coñecer as necesidades do empresariado ante a proximidade da convocatoria de subvencións por parte da mencionada concellería destinadas a asociacións de empresarios. Mañá, xoves 7 de outubro, no Salón de Plenos do Concello, ás 10 da mañán, terá lugar a clausura e entrega de diplomas aos alumnos do Obradoiro de Emprego a Estrada 7. Federópticos Fondevila temos todo tipo de lentes de contacto, audífonos e gafas de sol graduadas. Contamos cun gabinete completo para a revisión da túa vista. En Federópticos Fondevila atoparás as mellores monturas e gafas de sol de moda. Gafas que rompen moldes, máis orixinais e vanguardistas, as cores máis atrevidas e os deseños máis revolucionarios. Prepárate para verte diferente. Prepárate para que ninguén se quite a vista de enriba. Federópticos Fondevila. A curtametraxe Dairas dos alumnos do Instituto Manuel García Barros resultou gañadora do terceiro premio no Festival Internacional de Cine de Ourense na sección OUF Escola. Cerca de 50 traballos foron presentados na categoría Outros niveis educativos non universitarios. A outra categoría era de centros de primaria. Segundo a información, o nivel desta edición superou moito ao dos anos anteriores. Dairas tivo que competir con traballos moi dispares, xa que non se contempla unha sección de animación, ficción, etc. Mesmo tivo que competir con actores profesionais da talla de Xosé Manuel Oliveira Pico, o protagonista da curtametraxe que acadou o segundo premio. Ao acto acudiron 900 persoas no auditorio de Ourense, xunto con representantes da cultura, representantes políticos, etc. Estaban os representantes dos colexios participantes. Do IES Manuel García Barros, acudiron á entrega de premios 12 alumnos participantes, a directora do centro e os 4 profesores responsables do proxecto. Recolleu o galardón Miguel Carvajal, autor e director de Dairas. Montando o cerco, ¿no? Area, y colocando aí, preparando todo, e este é o resultado. Vale? Isto foi o primeiro traballo. Xuntámonos, falamos e cando empezamos a traballar técnicamente empezou por aí. Isto foi unha charla de fotografía que nos deu Xoque Carvajal e nos explicou que é unha cámara que despois non utilizamos unha temporada unha cámara que rompeu, por lo tanto con máis detalle logo. E nos deu unha charla sobre a visión fotográfica, sobre enfoque, luz, temperatura de cor e cousas desas que, bueno, sempre está ben como debíamos enfocar, técnicas para sacarlle partido a fotografía, ¿no? E aquí xa vemos as primeiras probas. Antes de gravar a película fixemos muitísimas probas, remontábamos o vídeo, visionábamos, volvíamos a repetir antes de facer as tomas decisivas. E aquí ves a dificultade de un coche que ten que subir unha costa que había aquí foto a foto, atacando nas rodas para que non se nos viñera para atrás, para que o resultado fora este, vale? Pero houve que ir cada vez o coche nos viña para atrás. E aquí vemos traballando en un programa informático para facer falar un personaje.
Bueno, esto van a ser os tanques, van a ser os coches e vai a ser os soldados. Entón estábamos aquí reflexando un pouco que é o que vai a suceder, non? A través do noso storyboard personal que tiñamos, pois íbamos montando, e bueno, pois este ten que vir por aquí, este ten que parar, o outro dispara, estos tanques van baixar. Entón estábamos primeiro organizando isto, grabando, e despois vendo se eso nos daría resultado. Logo, con uns bonecos que non eran válidos, facíamos a prova, e logo finalmente os personaxes de batalla. Todo ese proceso, ¿vale? Aquí vedes tanques, como se ve, aquí ven tanque claramente, unha bombilla convertida en tanque, e ese é o resultado, ¿vale? Eu creo que hasta aí. Esto vai ser todo. Vale. Entón, como vedes, vai ser explicando un pouco o proceso, entre comillas, porque eso foi un proceso máis que o que se ve. É dicir, facíamos unha serie de probas cos personaxes secundarios que chamábamos nós, non? Entón facíamos un boneco de plastilina calquera, poñíamos ali desechables, gravábamos, montábamos todo o proceso, víamoslo, aquí non, e logo, pois, así. Foi unha experiencia moi agradable para os rapazos, porque meterse nun estudio de grabación por primeira vez, escoitarse polos auriculares, de repente ter solo esa referencia de piano sin nadie tocando, María dirixindos a través dos cascos e todo isto, pois para ele foi unha experiencia moi gratificante, e para nós tamén, claro. Y bueno, aprovecho la ocasión que tengo aquí el micrófono para decir que bueno, que lo que me encanta es eso, ver Dairas, MGB, y Dairas está dentro del MGB. Como directora de centro, pues no puedo decir más que de verdad que estamos todos emocionados. Es un grupo de chavales del centro que, por supuesto, dirigidos por aquí con unas cabezas dirigentes que tenemos ahí, pues han llevado a cabo esto. Y bueno, es un trabajo a lo largo de todo el curso, es un trabajo que, bueno, tiene ahora un poquito de misterio ver cuál es el resultado. Todos os seres humanos nacen libres e iguais en dignidade e dereitos. يولد جميع الناس أحرارا. Asador Parrillada Río Liñares. A partir das 7 da mañá danse desayunos, cafés, chocolates, capuchinos, zumos naturais, acompañados de churros, croissants, magdalenas, bizcoito e toda clase de bollerías. Todos os días unha ampla carta: calamares, pulpo, langostinos, carnes a brasa, chuletón, croca, churrasco, solombo de boi, entrecot. Temos 10 variedades de tortillas e ensaladas, así como empanadas e postres caseiros. Ven a celebrar os teus bautizos, comunións, reunións, comidas familiares e todo tipo de eventos. Asador Parrillada Río Liñares. Este verán disfruta da garantía de sempre e a calidade de Ramos e Mariño. Un verán cheo de oportunidades donde só o calor te fará sudar, porque os nosos prezos, a nosa garantía técnica e a calidade de sempre están garantidos en Ramos e Mariño. Ramos e Mariño, ademais, con servicio técnico propio. Ramos e Mariño. Promoción verán, para que o único que te faga sudar sexa o bo tempo. José Antonio Dono, alcalde da Estrada, en Montserrat Maceiras, concelleira de Promoción Económica,
mantiveron no mediodía de hoxe un encontro con representantes da Asociación do Sector Local do Moble e a Madeira. A finalidade deste encontro era ter un primeiro contacto no cal coñecer as necesidades do empresariado ante a proximidade da convocatoria de subvencións por parte da mencionada Concellería destinadas a asociacións de empresarios. Os beneficiarios destas axudas son as asociacións empresariais e entidades sen ánimo de lucro con domicilio social no Concello da Estrada e que, entre as finalidades para as que foron constituídas, inclúan obxectivos de carácter socioeconómico ou de desenvolvemento empresarial. Só se concederá unha axuda por entidade dentro dos obxectivos fixados para estas subvencións. Segundo explicou Montserrat Maceiras, o Concello trasladou aos empresarios a súa vontade de incluir dentro do proxecto da convocatoria o apoio a outras medidas de promoción da industria local, ademais das que viñan sendo habituais. En concreto, o Departamento de Promoción Económica estaría disposto a facer un esforzo no gasto para apoiar a presenza dunha numerosa delegación de mobleiros locais nunha importante feira do sector. Creemos que resulta interesante que as subvencións permitan apoiar tamén esta liña de actuación e iniciativas que repercutan en oportunidades de negocio, en lugar de estar restringidas a gastos de mantemento, reparación ou funcionamento dos locais das asociacións, por exemplo. Segundo Montserrat Maceiras, cada asociación ten as súas necesidades, pero en tempos de crise sería interesante que o gasto público tivese repercusión dun xeito máis directo nos resultados das empresas. Pero queren coñecer se os empresarios comparten a mesma opinión, de xeito que a convocatoria de axudas se adapta ás necesidades das asociacións. O ano pasado, o Concello da Estrada realizou unha achega para facilitar a presenza dos mobleiros estradenses na Feira de Zaragoza. Por aquel entón, José Antonio Dono manifestou a vontade do goberno local de incrementar este tipo de axuda e facer posible que as nosas empresas poidan aumentar e diversificar a súa asistencia a eventos deste tipo en distintos lugares de España. Porque sabemos que os electrodomésticos, a telefonía e a informática son unha parte importante da túa vida, elixe Mastercadena, elixe Electrodomésticos Rei. Dispoñamos de servizo técnico propio e ademais somos distribuidores oficiais de Digital Plus. Disfruta con nós do plan Renove de electrodomésticos e dunha financiación á túa medida. Visítanos nas nosas tendas da Estrada. Para todo o que precises, elixe Mastercadena, elixe Electrodomésticos Rei. Pastelería Mimela, pasteleiros na Estrada dende hai 20 anos. Pastelería Mimela ofréceche especialidade en chupitos de mousse e pulpas de froitas. Produtos elaborados de xeito artesán, sen aditivos e sen conservantes. Ven e proba a gran variedade de tartas e doces como o bolo rei e os caprichos estradenses ou a tarta bomba. Xeados italianos, artesáns e de Häagen-Dazs. Facemos pinchos e tartas para todo tipo de cerimonias. Pastelería Mimela, a súa pastelería de confianza. Manuel Otero Espiño, segundo tenente de alcalde estradense, comunicou hoxe a información de que a Xunta de Galicia non concederá ao Concello da Estrada o programa integrado para o emprego que este solicitara no pasado mes de maio. Esta actuación consistiría na realización dun programa de formación específico para as persoas desempregadas integradas no mesmo, que serían guiadas por un orientador laboral no seu proceso de busca activa de emprego e na súa reinserción laboral. A decisión de denegar os fondos para esta actuación contra o desemprego foi comunicada nunha conversa telefónica entre representantes da Xunta e técnicos municipais. En Café Boliche cambiámoslo todo, menos a calidade e o bo servizo de sempre. Disfruta con nós das mellores bebidas e tapas, así como dos nosos bocatas. Temos wifi gratis no noso local e dispoñemos dos mellores cafés xeados. Café Boliche, ven a disfrutalo. Presentamos a Mi Fruit.
O maior surtido en froitas e verduras. Para unha alimentación sana, equilibrada e coa mellor relación calidade-precio. Visítenos nas dúas tendas da Estrada e na de Cuntis. Amifrut. Mañá, xoves 7 de outubro, no Salón de Plenos do Concello, ás 10 da mañán, terá lugar a clausura e entrega de diplomas aos alumnos do Obradoiro de Emprego a Estrada 7, coa presenza do alcalde da Estrada, José Antonio Dono, e da xefa territorial da Consellería de Traballo e Benestar, Carmen Bianchi. O Obradoiro de Emprego a Estrada 7, promovido polo Concello da Estrada coa subvención da Consellería de Traballo e Benestar e cofinanciado pola Unión Europea, comeza o 1 de outubro de 2009. O obxectivo é que, nos 12 meses de funcionamento, 26 alumnos traballadores que estaban en situación de desemprego adquiran a formación e destrezas profesionais necesarias para acceder ao mercado laboral coas garantías de atopar un posto de traballo por conta allea ou propia. O Obradoiro conta con 26 alumnos e alumnas, dos cales 85% son mulleres, distribuídos en 3 especialidades formativas: albañilería con 9 alumnos e alumnas, carpintería con 9 alumnas, electricidade e fontanería solar térmica 8 alumnos e alumnas. Combínase a formación teórica nas aulas con prácticas nos talleres e nas obras. Ao longo dos 12 meses do proxecto, os participantes realizan acondicionamentos de obras públicas ao tempo que aprenden os oficios. O proxecto a Estrada 7 inclúe como formación en obra a rehabilitación das escolas unitarias de Lagartóns, Toedo, Santa Cristina de Bea e instalación de paneis solares no campo de fútbol da Baiuca. As actuacións levadas a cabo nas escolas inclúen instalación de cuberta nova base de fibrocemento e tella curva do país, solado e alicatado, acondicionamento de aseos adaptados para persoas con mobilidade reducida e rampa de acceso, instalación eléctrica de fontanería, acometida de augas pluviais e residuais, pintura interior e exterior, instalación de mobiliario, portas, ventás, mesas, bancos, mobles, cadros, percheiros, etc. Grazas á alta productividade e implicación do persoal do Obradoiro, as obras do proxecto rematáronse 3 meses antes do previsto.
polo que se solicitou á Consellería de Traballo e Benestar a autorización para a ampliación de obras. A ampliación aprobada e executada na súa totalidade, que incluiu rehabilitación da Escola Unitaria de Guimarei, actuacións na Escola de Santo André de Bea e instalación de chimenea na Escola de Santa Cristina de Bea. Todas as actuacións levadas a cabo, así como a formación obtida, é a mellor carta de presentación para os 26 alumnos e alumnas que agora teñen que loitar por integrarse no mercado laboral. Hai que destacar que antes do remate do proxecto déronse de baixa 3 alumnas por inserción laboral. Edelec, estradense de electrodomésticos, ofrece a mellor visión para este mundial. Coñezca a última tecnoloxía nas nosas televisións. Edelec, coa garantía de sempre en todo o noso material eléctrico e consumibles. Edelec, estradense de electrodomésticos. A decoración é cuestión de profesionais. Na Estrada contamos cun servizo profesional no mundo da decoración. Decoracións París. Experiencia e garantía para un traballo a súa medida. Decoracións París conta con 2 centros na Estrada. Visítenos en compromiso. Decoracións París. Para a xornada dos xoves, Galicia volverá a quedar novamente baixo a influencia dunha borrasca que se irá achegando polo Atlántico. Deste xeito, os ceos estarán máis anubrados canto máis ao oeste, onde poderá escapar algunha chuvia feble. Na metade sur, escaparánse chubascos espallados ao longo do día. As temperaturas permanecerán sen cambios ou con lixeiros ascensos. Os ventos soprarán de compoñente sur, moderados na franxa atlántica e moi frouxos no resto. A combinación gañadora no sorteo da Bonoloto de onte martes foi a formada polos números 17, 19, 23, 36, 44 e 46, complementario 6 e reintegro 9. O número gañador no sorteo da 11 de onte martes foi o 37.845, 37845. Se en cada momento importante da túa vida necesitas saber que non estás só, que hai alguén pensando en ti, na túa familia, no teu traballo, nas túas ilusións, no teu futuro, o que necesitas é estar seguro. Básicamente en ti. En Seguros San Martín preocupámonos por garantir a túa seguridade. Para sobrevivir. Seguros San Martín, a confianza nun seguro. Que el maquillaje no apague tu risa, que el equipaje no lastre tus alas, que el calendario no venga con prisas, que el diccionario detenga las palabras. A curtametraxe Dairas dos alumnos do Instituto Manuel García Barros resultou gañadora do 3º premio no Festival Internacional de Cine de Ourense na sección Ouzo Escola.
Manuel Otero Espiño, segundo tenente de alcalde estradense, comunicou hoxe a información de que a Xunta de Galicia non concederá ao Concello da Estrada o programa integrado para o emprego que este solicitara no pasado mes de maio. José Antonio Dono, alcalde da Estrada, e Montserrat Maceiras, concelleira de Promoción Económica, mantiveron no mediodía de hoxe un encontro con representantes da Asociación do Sector Local do Moble e a Madeira. A finalidade deste encontro era ter un primeiro contacto no cal coñecer as necesidades do empresariado ante a proximidade da convocatoria de subvencións por parte da mencionada concellería destinadas a asociacións de empresarios. Mañá, xoves 7 de outubro, no Salón de Plenos do Concello, ás 10 da mañán, terá lugar a clausura e entrega de diplomas aos alumnos do Obradoiro de Emprego a Estrada 7. Federópticos Fondevila temos todo tipo de lentes de contacto, audífonos e gafas de sol graduadas. Contamos cun gabinete completo para a revisión da túa vista. En Federópticos Fondevila atoparás as mellores monturas e gafas de sol de moda. Gafas que rompen moldes, máis orixinais e vanguardistas, as cores máis atrevidas e os deseños máis revolucionarios. Prepárate para verte diferente. Prepárate para que ninguén se quite a vista de enriba. Federópticos Fondevila. Que el maquillaje no apague tu risa, que el equipaje no lastre tus alas, que el calendario no venga con prisas, que el diccionario detenga las balas.